porque te sentiste molesta con as declaracións da... De... chegou xa Televinte a matrona do Hospital Comarcal de Monforte, que ven de facer pública unha carta onde explica o seu malestar polas declaracións feitas polo director de Asistencia Sanitaria dos Sergas, Félix Rubial, e que segundo pa unha carta puxo en dúbida a calidade do servizo no Hospital de Monforte por non ter os partos suficientes. A matrona leva exercendo no hospital dende 1986 o detonante, desde logo, non é nin político. Vamos, esa, carta está feita porque me saiu do corazón, porque me sentín ofendidísima cando pon en dúbida o meu traballo, o meu traballo que é atender a xente. Entón, eh, a carta é máis que nada por iso, non ten color político ningún. Saliume e, e bueno, porque, por iso, porque me sentín ofendida mm. cando el pon en dúbida que a, a o noso traballo non é bo, que non é de calidade porque non temos partos suficientes eh, como para que teñamos boa pericia. Entón, bueno, pues eu creo que non é así. Creo que non ten nada que ver a calidade que a ca cantidade. Tú podes ter poucos partos, pero ofrecerlle a xente calidade E, e estar sempre ao lado delas, que é o que, é o que a mí me satisface, non? Que cando as mulleres se van despois de parir, pois pues esa cara de felicidade e ese agradecimiento que te dan, a min é o que me vale. Entón, eu creo que iso ten que o ter en conta o señor este. A matrona asegura que dentro das posibilidades que ten un hospital comarcal, o servizo que se so ofrece é bo. Este ano chegamos a 205 partos, que o mellor non é unha cantidad exagerada, pero estános subindo a estadística de anos anteriores, está subindo, que quer dicir que están, está, está, hai máis partos, Pero claro, estamos nun hospital comarcal. Estamos nun hospital comarcal, eh, a xente, o sea, as señoras cando teñen algún problema gordo, cando hai algún problema de do neno ou da, da muller, hai que derivarlas ao noso hospital de referencia, que sería Lugo a veces orense, pero temos que derivalas non porque nós non sepamos facer o traballo, temos que derivalas porque é un hospital comarcal, está moi limitado en cuanto a personal, en cuanto a material, en cuanto a, a, a un, un servicio de UCI neonatal, por exemplo. Entón, claro, se si hai peligro para o neno, pois pues, temos que derivar esa xente. Que pasa? Pois pues, o derivala xa non conta, xa non conta como parto, pero o mellor sí que estuvemos seguindo a señora durante todo o embarazo. A matrona do hospital teme que detrás destas declaracións poida estar a intención de pechar este servizo polo que comentou non non dixo claramente que iba a pechar, pero claro, se si as estadísticas non dan, se si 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 a cantidad de partos non é suficiente, apela á calidade pa mm, el poder aforrar. Na carta a matrona asegura que parir forte é tan seguro como en calquera outro hospital da comunidade, e que se queren pechar este servizo que o digan claramente.